A 10ª edición do Culturgal xa quenta motores os días 1, 2 e 3 de decembro. O Pazo da Cultura acollerá esta cita que o pasado ano visitaron máis de 15.000 persoas. O proxecto que chega a 10ª edición, conscientes de que precisa continuar mellorando, precisa continuar innovando, precisa continuar sorprendendo. Non nos podemos conformar nunca. Probablemente caer no conformismo sería caer nun debalo asegurado en varias edicións. As principais novidades deste ano son a apertura ao exterior desta feira coa presenza da cultura portuguesa na mesma e, en segundo lugar, a creación dun espazo expositivo de arte contemporánea. Que a vontade de Culturgal o incorporar un novo espazo de arte contemporánea e medrar en superficie e incorporar con normalidade a arte contemporánea dentro da cultura galega. Despois, decir que a outra novedade do 10º aniversario é a presencia de Portugal como cultura convidada e co ánimo de, dunha vez por todas, facer unha relación estable e duradeira entre a cultura galega e a cultura portuguesa. Os prezos manteránse nesta 10ª edición, un evento que contará con 4 espazos, un institucional, outro de expositores privados, unha área de intervención e unha área para obradoiros. Nesta 10ª edición haberá 128 stands, dos cales 66 xa están ocupados.